Boa tarde, e antes de que Teresa empece co acto de hoxe, para informarvos, supoño que moitos de vos a vos chegou por correo, pero únicamente para recordar que xunto ca Asociación de Mulleres do Val Miñora e Aroura organizamos este ciclo que denominamos Mulleres na Historia, e que comeza hoxe coa proxección da película de Chaver la Té, e coa presentación de Teresa, e que o Mércoles día 9, que aínda que está dentro do ciclo das tertulias, aproveitamos para que sea un tema relacionado, estará con nos a historiadora Aurora Marco, que falará sobre todo, realmente vai a falar do seu último libro, que é Mulleres na guerrilla antifranquista, que é a última publicación da Aurora Marco, que, como sabedes, ten traballado sobre a historia das mulleres moito. O libro anterior foi unha especie de dicionario sobre a muller galega, sobre as mulleres, moi interesante. E logo, o xoves 25 de marzo, ás 8 da tarde, teremos a presentación dunha novela, que é unha novela que está sendo moi ben acollida, unha novela longa, que se titula Laura no deserto, que é de Antón Ribeiro Coello. A razón de ter esa novela dentro do ciclo, evidentemente, é a temática, e a temática está relacionada con isto que estamos a falar de mulleres na historia. E finalmente, ainda que no programa que se enviou por correo electrónico e en algún cartel veríades por aí de que estaba para os xoves 22 de marzo, realmente vai a ser o mércoles 21 de marzo, non os xoves. Esta é unha modificación de última hora, para presentar 4 volúmenes que publicou Nigra Trea sobre a historia da muller galega. Cando menos está comprometida Ofelia Cai Castelao, que o outro día saliu viva deste sitio de Milano, pero saliu viva con 3 costelas rotas, pero, en fin, aquel couso foi culpable, pero vai a estar o día 21 para presentar un dos volúmenes dela, e seguramente que estará alguna outra das autoras destes 4 volúmenes, que son a historia da muller na prehistoria, a ver se me sale, a historia da muller na prehistoria e na Idade Antigua, de Marginares. A segunda é Carmen Pallarés, ou Mari Carmen Pallarés, a historia da muller na Idade Media, a historia da muller na Idade Moderna, que é o libro de Ofelia Cai Castelao, e o último, a historia da muller na Idade Contemporánea, pero non me acordo o nome da autora. Hortensia Sobrado, non sei que. Bueno, e entón presentaremos eses 4 volúmenes, que é un traballo moi interesante que fixo de migración. E nada, agradecervos a vosa presenza unha vez máis, e que difundades todo, cuidades estes actos, porque estamos no mes de marzo, e tamén, aproveitando este mes, pois facemos estas actividades. E xa vos deixo con Teresa e con Xavier e